As organizacións da mocidade, independentistas, políticas, estudantís, convocamos para o 24 de xullo unha manifestación unitaria pola independencia do povo galego en clave de anticapitalismo e feminismo, en defensa ante os ataques que recibimos como povo asoballado nun Estado patriarcal e capitalista. Agora comezamos ca leitura do manifesto. Mocidade galega erguendo o seu futuro, independencia. Neste 24 de xullo, véspera do Día da Patria, todas e todos os xoves galegos conscientes vémonos na obriga de sair á rúa e erguer a voz. Conscientes de pertenecermos a unha Galiza sometida, empobrecida, desmantelada social, cultural e territorialmente, sen soberanía, na que día a día o Estado español neganos a capacidade de decisión democrática para someternos ás súas políticas centralistas e antisociais, conscientes de facermos parte dun pobo golpeado por un sistema criminal que se lucra da explotación da maioría e que imposto na Galiza con o carimbo da marca España forza a emigración a millares de xoves e xoves galegos ou condénanos a unha vida de miseria no noso país. Un sistema capitalista que para perpetuarse desmantela o territorio e practica a expoliación masiva dos nosos recursos. Con a total complicidade do goberno galego, que nos deixa para o futuro unha terra empobrecida e contaminada. Conscientes tamén de que as xoves sermos víctimas dunha brutal ofensiva patriarcal que pretende anular os nosos direitos sexuais e reproductivos, moldar os nosos corpos e perpetuar o noso rol de nais e vos esposas, de xoves sometidas aos ditames do machismo. Denunciamos unha realidade que marcada polo 50% de desemprego juvenil, pola dependencia familiar e pola escandalosa cifra de 50 xoves que abandonan diariamente Galiza vendo negado o direito a traballar na nosa terra. Denunciamos a estafa e o terror das prácticas non laborais e dos contratos de formación, da eventualidade laboral e do despedimento barato, da imposibilidade de estudar ante o desmantelamento da imprescindible educación pública. Denunciamos un réxime cruel e corrupto, deslexitimado e apodrecido, incapacitado para garantir o benestar da maioría social e cuxa principal función pasa por asegurar que se implementen as imposicións neoliberais do triunvato do terror, Unión Europea, FMI e Banco Central Europeo. Denunciamos tamén os ataques á nosa lingua e á nosa cultura, que o Partido Popular continúa exercendo con medidas como a contrarreforma educativa da LONCE ou o decreto de plurilingüismo co obxectivo de excluir a nosa lingua nas aulas e impor a inexistente uniformidade española. Mas todas e todos sabemos que só se pode españolizar o que non é España. Denunciamos que homens engravatados e representantes do terrorismo episcopal lexislen sobre os corpos das mulleres, roubándonos a nosa capacidade de decisión, negándonos mesmo a soberanía sobre o noso propio corpo. Conscientes, en definitiva, de sermos mozas e mozos cuxo direito á vida digna na nosa terra é negado, erguemos a voz. Erguemos a voz para denunciar o futuro de miseria que o Estado español, o patriarcado e o capital teñen planificado para nós e que pretenden impor mesmo espallando medo e castigos exemplares entre a xuventude máis consciente e disposta a combater comprometidamente esta opresiva realidade. Denunciamos a criminalización de activistas sociais e militantes independentistas e rechazamos as medidas de excepción e diversas formas de tortura como a dispersión penitenciaria a que o Estado español, de mau do Tribunal Fascista da Audiencia Nacional Española, submete ás presas e presos políticos galegos. Erguemos a voz para afirmar que non nos resignamos, que nos autoorganizamos para avanzar no proceso de autodeterminación do noso povo cara a unha república galega, luitando activamente para derrubar esta opresiva realidade. Podemos e debemos decidir unha Galiza feita por nós e para nós. Por todo isto, hoxe, as mozas e mozos da Galiza saímos á rúa erguendo a voz para afirmar nun único, ilusionante e forte berro que sim, que queremos unha Galiza libre, con persoas libres, unha Galiza xoven e viva, unha Galiza rebelde e firme, unha Galiza solidaria e internacionalista, en definitiva, unha Galiza independente, feminista e que rache co sistema capitalista. Neste 24 de xullo, a mocidade galega reafirmará a súa vontade de manter erguida a bandeira azul e branca guiada pola estrela vermella, símbolo da nosa unión en luita por un futuro libre. Viva Galiza libre, independencia. As organizacións juvenis e estudantis convocantes chamamos a mocidade galega a participar este 24 de xullo, véspera do Día da Patria, na manifestación que partirá ás 8 horas desde a Alameda de Santiago de Compostela e que percorrerá as rúas do casco vello da cidade denunciando os ataques que padecemos a mocidade galega e reivindicando a soberanía para Galiza para conquistarmos un futuro de liberdade e de dignidade. A manifestación será encabezada por unha gran bandeira da patria
e seguirá unha pancarta co lema desta manifestación, Mocidade Galega erguendo o seu futuro, independencia. As organizacións juvenis e estudantes que convocamos esta manifestación chamamos a Mocidade a mobilizarse, a reivindicar a soberanía para Galiza nesta gran manifestación que terá un carácter reivindicativo e que esperamos que sexa masiva coa participación de todas e de todos. Por último, anunciarmos que a partir de hoxe comezamos unha intensa campaña de axitación nas rúas da Galiza. Pretendemos inzar o país enteiro coa propaganda e a mensaxe da mocidade rebelde, precisamente porque sabemos que a unidade é necesaria, sabemos tamén que esta unidade non se decreta, non se construe só con consignas, sino que se construe na unidade de acción e na unidade práctica. Por iso, imos facer un intenso traballo conxunto estes días, unha intensa campaña de propaganda nas rúas, que nos sirva para ir afortalando eses espazos de loita unitarios, que nos sirva para irnos coñecendo mellor e para irmos construindo ferramentas de loita unitarias, das cales a primeira, sen dúbida, será esta movilización. Todas as que defendemos un horizonte de ruptura con este Estado, todas as que defendemos o horizonte da República Galega como única vía posible para superar o capitalismo e romper todo tipo de opresión, estamos chamados a participar desta campaña xitativa e desta movilización. Independencia! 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 Pues alguien que se quede en la red.